o que hoxe se nos vende como evitativos, que onte pareceume tan mal, que traen a Dostoyevsky para dicir que un evitativo é iso, é un modelo social, é cultural, é o novo modelo de relacionamento, que en algunhas persoas está tan integrado que así vemos millóns de comentarios, de consultas a coach, de como facer para poder relacionarse cunha persoa que non ten capacidade afectiva. Que é isto que digo eu creo que é o momento de dicir para que queres relacionarte cunha persoa deshumanizada. En Amor líquido, Bauman cita a Víctor Turner. Víctor Turner escribiu: parece como si existieran aquí dos modelos principales de interacción humana, yuxtapuestos y alternativos. El primero es el que presenta a la sociedad como un sistema estructurado, diferenciado y a menudo jerárquico, de posiciones político-jurídico-económicas. El segundo es el de la sociedad en cuanto comitatus, comunidad o incluso comunión, sin estructurar o rudimentariamente estructurada y relativamente indiferenciada, de individuos iguales que se someten a la autoridad genérica de los ancianos y que controlan el ritual. Prefiero la voz latina comunitas o comunidad para distinguir esta modalidad de relación social de un ámbito de la vida en común. En esencia, somos tribo. Somos un pouco esa sociedade estructurada relativamente. As persoas vellas serían un pouco esa sabiduría, logo guían á tribo. Mais isto non é xerárquico nun sentido autoritario. Eso sería, ademais eu creo así, a parte principal e importante como nos estructuramos. E logo estaría ese modo xerárquico político, xurídico e económico. Se nos fallamos, polo que sexa, en como construímos a tribo, estamos máis sometidas a ese sistema político, xurídico, económico. E máis, precisámolo. Como a sociedade, somos máis sumisa, máis gobernable, cando non temos tribo. Porque, ademais, o ser humano precisa certa orde. A tribo precisa orde. E isto é así desde que o ser humano é ser humano. Se perdemos esa nosa capacidade de nos organizar, imos depender máis deses poderes político, xurídico, económico, especialmente ese gran poder económico hoxe. Logo seremos unha sociedade máis escrava. E perdemos a capacidade de nos rebelar. Cando hoxe nos preguntamos como medran os totalitarismos, quizáis é porque a masa de persoas precisano. Xa non é un tema ideolóxico, senón que é un tema humano realmente. Canto máis autoritarios sexan os poderes, mellor te vas sentir. O que di Zizek, o capitalismo triunfa porque as persoas mesmo atopan prazer en someterse. Porque necesitan esas xerarquías. Os grandes poderes político, xurídico, económico van sustituindo a tribo que se organiza
dunha forma máis orgánica, natural, espontánea. E isto é un problema que o estamos vendo. Mais aló do que tamén escribiu Bauman, como estas persoas caen nun vacío existencial, que eu isto teño seguro, cando ti les isto da persoa evitativa que ven e despois desconéctase porque é o que digo eu, non romanticemos un sistema nervioso desregulado, non romanticemos persoas sen capacidade de xestionarse. E esas persoas xa non é o que che fan a ti. Que isto sexa cultural é un perigo para a sociedade. Escribe Bauman: la supervivencia y el bienestar de la comunitas y por lo tanto indirectamente de las societas, é dicir, desa outra parte, política, xurídica e económica, dependen de la imaginación, la inventiva y la valentía humanas dedicadas a romper con la rutina y probar vías no probadas. Dependen, por así decirlo, de la capacidad humana de convivir con el riesgo y de asumir toda responsabilidad por las consecuencias. Son estas capacidades las que actúan como sostenes de la economía moral. La atención y la ayuda mutuas, el vivir para el otro, el tejer el lienzo de los compromisos humanos, el asegurar y reafirmar los lazos interhumanos, la traducción de derechos en obligaciones, la responsabilidad compartida por la buena fortuna y el bienestar generales, indispensable para taponar los orificios y contener las vías de agua abiertas por las siempre inconclusas empresas de la estructuración. Non podemos romantizar unha persoa que é incapaz de responsabilizarse de si mesma cara ás outras persoas. E isto, eu digo así, é responsabilidade política. Cando Bauman di que todo o sistema político, xurídico, económico, depende do bo funcionamento desa comunitas, do que somos como a sociedade, se non existisen todas esas leis e todo ese sistema, eu creo cegamente niso. Antes de todo iso, ten que haber unha sociedade, eses suxeitos que van votar, que van exixir e que teñen que tomar esas decisións analizando a vida con responsabilidade, asumindo os riscos. E isto é superreal. Persoas incapaces de tecer unha rede afectiva, incapaces de responsabilizarse das persoas do seu círculo máis achegado, incapaces de ser donas dos seus actos, de arriscarse e responsabilizarse despois daquilo que fixeron, esas persoas son un perigo. Para ti son un perigo emocional para ti, porque te van danar, e son un perigo cando isto se convirte xa en cultural. E xa en todos os coach a que aprendas a vivir así. E cando aprendas a vivir así, para facelo tes que deshumanizarte, porque non hai cousa máis humana. E isto é así, que a que alguén te magoe e ti te retires de aí, e incluso que alguén te magoe e ti increpes a esa persoa. Non hai cousa máis humana que a defender a túa dignidade.
e reivindicar os teus dereitos morais. Non hai cousa máis humana que entender eses dereitos afectivos, vinculares, relacionales, sin necesidade desa lei, sin necesidade desa outra sociedade política, xurídica e económica. Están nos vendendo unha forma de que iso non importe. A túa dignidade humana queda a un lado. Vamos xustificar calquera comportamento que te dana, aprende a convivir con iso. Sabes, eu, cando vexo estas cousas, ás veces digo, para que alguén quere na súa vida unha persoa que cho está dicindo o coach ou a psicóloga aí, que non é capaz de sosterte, non é capaz de responsabilizarse, non é quen de garantir os mínimos nun vínculo humano, de que ti te sintas segura, de comunicarche as cousas que pasan, iso que chaman vulnerabilidade, non é vulnerabilidade, é respecto básico. E nos vínculos, todos os domingos nos vemos para o vermú. Eu o domingo que ven teño un bautizo e voucho comunicar e voucho lembra que este domingo non estou para o vermú. Hoxe dinche que isto é querer controlar. Chamámoslle controlar a respetar a dignidade humana da persoa ca que nos vinculamos. E iso realmente rompe esa comunidade. E aí Bauman tamén é moi claro. Aparece un vacío existencial. Porque as persoas non teñen a súa tribo. A súa vida non ten unha narrativa. Pasaron estas cousas e foi significativo. E claro que hai un vacío existencial. E non hai proxecto. Aí tamén o diría Bauman. A sensación de opcións infinitas. E fai que nunca te queiras decidir. E nunca queiras pechar. Aí aparecen os ghostings e demais. Depois xa se me ocurrirá, para volver, unha merda que dicir. E iso, máis aló do afectivo, é un problema político. É un problema social. E é un problema que nos fai camiñar cara a réximes autoritarios porque por falta de comunidade necesitamos esa sociedade que nos organice. Pero esa sociedade só pode funcionar se funciona ben a base, e a base é unha organización humana na que eu vincúlome, busco significado, teño unha rede e son capaz de arriscar por ela, de responsabilizarme dela e, sobre todo, de responsabilizarme de quen eu son nesa sociedade, tribu pequena, sen organización. Como te vas responsabilizar da sociedade, o que digo sempre, de como voto, de que pido, de que reivindico, de que discursos, que o viña eu falando, teño para falarlle a esa sociedade como estrutura política, xurídica, económica, se non son quen de responsabilizarme de 4 persoas que están na miña vida. Que clase de cidadá é esa persoa evitativa que nos están vendendo? É un cidadá irresponsable. E aí entra todo o que eu falo de como a xente sae mobilizarse e manexar discursos sen responsabilizarse, mesmo no momento que teño o discurso, do que este discurso provoca
nas outras persoas, de como este discurso que eu teño hoxe decide, despois, a nivel político, xurídico, económico, se toman decisións sobre a poboación. E non é ningunha distopía, que non estamos dicindo nada que non viramos históricamente. Cando se descaralla a base, chegan os totalitarismos e demais. Eu fixen aquí lecturas pequenas de Psicoloxía do nazismo, de Erich Fromm. Ese capítulo del miedo a la libertad está de rabiosa actualidade, partindo do que dixo moi ben Víctor Turner, que a comunidade, sí, esa forma de organizarse, menciona os anciás que controlan o ritual. A sabiduría humana, nacida do proceso vital, como algo primordial en comunidade. E hoxe vivimos, cando se fala de edadismo, nunha sociedade que despreza a sabiduría. E isto describiuno moi ben Erich Fromm en Psicoloxía do nazismo. Era un dos problemas sociais que había na Alemanha pre-nazi. Eu non sei que vai ser de nós. Agora, eu non vou estar vinculándome como se fose tonta, como se fose unha discapacitada emocional, nin quero persoas así na miña vida. Porque a política comeza no pequeno. E estamos comprando un discurso que nos anima a ter na nosa vida persoas disfuncionais como seres humanos, e iso vai dar en resultados políticos que a ti xa che parecen naturais. Sí, isto así. Cando ti non és quen de ser soberana da túa vida e do teu pequeno mundo político, as túas amizades, as túas actividades, as túas... Sí? Esa soberanía vai che chegar do sistema. E vas ata buscala.